Bos días, aquí Televisión Camariñas e o Diario Camariñán pois ven a presentar o que é a nova sección do diario en relación a vostede pregunta, nós respostamos. Xa temos as primeiras preguntas, por tanto, así xa vamos a lanzar hoxe mesmo este xoves o vídeo coas respostas para que tanto os interesados como tamén outros lectores e televidentes dos nosos programas e dos nosos vídeos podan ter coñecemento das preguntas e das respostas. Vamos a dúas que temos ahora aquí. Ao longo do día iremos incorporando máis, se é posible, se non mañán venres presentaremos outro vídeo con máis respostas. Aquí temos dunha lectora do diario de Ilva que facía preguntas sobre o tema das axudas aos libros. Ben, recordemos que ahora mesmo xa se poden solicitar axuda aos libros que son para primeiro, teníamos aquí anotado, para primeiro, segundo, quinto e sexto en primaria. Pois ben, estas axudas son as mesmas do ano pasado, pero se simplifica en canto a que os pais xa non teñen que pagar, adiantar cartos, senón que fan ahora a solicitude e despois entre o 20 e 30 de xuño, cando sea a matriculación, xa reciben o vale para canxear na librería que queiran o material que soliciten ou que necesiten. Ben, esta é a axuda que está establecida ano pasado, además que xa continúa este ano, que xa está aberta. Pero ben, ela nos preguntaba sobre os libros da ESO, porque parece ser que xa unha das súas fillas entra este ano na ESO, entonces quería saber se as axudas. O ano pasado, según podamos confirmar, o ano pasado efectivamente había unha axuda por libros de préstamo que estaban deteriorados, pero non era unha axuda propiamente dita para a compra de libros, sino para os libros de préstamo que xa estaban deteriorados. De todas formas, vamos a facilitar un número de teléfono que é o 902 12 0012, o sea, 902 12 0012, correspondente á Xunta de Galicia, onde aí se poden facer calquer tipo de consulta que podan das consellerías. Nos aí fixemos a proba con ese teléfono e realmente dá unha resposta rápida sobre calqueira tema. Por tanto, xa tamén o incorporamos aí, xa o poden ver aí nas pantallas, e poden anotar ese teléfono para calqueira consulta que queiran facer. Por tanto, queda así respostada, entendemos a pregunta que nos facía Iva. Iso non significa que poden xurdir algunhas axudas máis. En principio non está previsto ese o que nos comentaba. Tamén outra pregunta simpática de Xuxo de Argentina, pois é que, bueno, quería saber, porque ali nestes momentos Argentina, claro, non fai o tempo que fai aquí, ali é xa hacia o inverno, e tamén inverno xa en Argentina. Entonces preguntaba sobre o bolo de pote, o do pote, como se facía, ou cal era os seus, bueno, serían os seus ingredientes, ou a súa, digamos, fórmula, entre comillas, máxica para a elaboración deste produto típico galego. Ben, tamén dicir onde podemos coller esta información. Con Concello de Mazaricos intentar recuperar esta festa ou esta tradición do bolo do pote, todos os anos que se celebra a festa do bolo do pote en Concello de Mazaricos. Ben, según nos indican aquí, isto sería, faise unha masa de fariña de maíz, fariña de trigo, caldo e trozos de touciño ou cebola. Por tanto, unha masa de fariña de maíz, fariña de trigo, caldo e trozos de touciño ou cebola. Se dá forma de bolo e se pon a cocer no caldo do cocido.
Según indican aquí, a nota que collemos na internet, ten un sabor a maíz moi pronunciado, máis típico da cociña latinoamericana. Tamais, tortillas e outras masas de maíz, nos poñen aquí. Pois ben, esa xurxo, supoñemos que con esta axuda, ao mellor, non sabemos se poderás elaborar o bolo do pote, pero polo menos uns lixeiros, digamos, unha lixeira axuda que tamén podes recoller mirando en internet, que eres un gran experto xa na internet, por tanto podes localizar calquera información. Pois eso, fais unha masa de fariña de maíz, fariña de trigo, caldo e troces de ouciño ou cebola. Se dá forma de bolo e ponse a cocer nun caldo cocido. O sea, sinxelo, ahora a cuestión é facelo. Pois esperamos que nos diga Xurxo se o fai, pois eso, que tal lle saliu. Bueno, se tuvo éxito a súa degustación de bolo do pote. Pois hasta aquí, por ahora, seguimos atentos a vosas preguntas ao longo do día, que iremos repostando ben por escrito no propio diario ou ben a través de vídeo que incorporaremos na portada. Graciñas, hasta outro momento.